A creación dunha comisión de investigación sobre a área industrial da Pedreira debaterase finalmente nun pleno extraordinario. Este mediodía rematou o prazo dado por Meaño Independente o Executivo para a constitución deste órgano e ante a negativa do goberno local, a formación presentou a petición do pleno no rexistro. Que en vistas da actitud que o señor alcalde está tendo cos grupos, e sobre todo con o noso grupo, donde dende que alcalde non recibimos ni unha soa chamada por ningún asunto, pois creo que tiñamos que marcar ese prazo era hoxe ás 12, e tal e como dixemos, íbamos a presentar a solicitud para convocar un pleno extraordinario. A representación independente é suficiente para forzar a convocatoria da sesión extraordinaria, pero non para a creación da comisión. Por iso agardan contar co apoio do Partido Socialista para rematar co que consideran unha política de amiguismos. Non utilizar os adjetivos de corrupción, de información privilexiada, de influencias, no, eso aquí en Meaño non pode ser. Insisto, o alcalde ten que responder destas actuacións, destas mentiras que claramente está cometendo, non coñece aos propietarios, sen embargo, di que vai haber moitos veciños beneficiados, 100 veciños beneficiados, polo tanto se está interesando nos propietarios, non coñece os propietarios e despois da última rolda de prensa que el dou aquí, sabe con quen estuvo reunido 5 minutos despois, non coñece os propietarios e come con certa xente. O goberno de Carlos Viéitez xa manifestou a súa oposición á creación desta comisión. Si ofreceron a posibilidade de estudar a eliminación do vial previsto na modificación urbanística para a zona industrial da Pedreira, algo que non é suficiente para os independentes. O que non é de recibo é que aquí neste concello falten cartos para o centro de día, falten cartos para asociacións, falten cartos para o Plan Madruga, falten cartos para o Deportivo Xil, falten cartos para moitas cousas e aparezan 150.000 euros para mercar uns terreos e urbanizar uns terreos que van dar servicio a unha toxeira. Entón, esas mentiras tenas que aclarar. Segundo Asperez, o obxectivo desta comisión sería potenciar, legalizar e reordenar a área industrial. Explicou que algunhas das empresas instaladas están nunha situación de legalidade que se debe corrixir para facer medrar o polígono.